Moi bo día a todos e a todas. Imos a dar logo comezo a rolda de prensa para dar conta dos acordos de hoxe de Xunta de Goberno e logo porme ao vosso dispor para calquer cuestión que queirades aclarar sobre os mesmos ou sobre outro tipo de cuestións. Os primeiros puntos da orde do día teñen que ver con permisos e con licencias do espazo cidadán que leva Jorge Duarte. Hai unha licencia para rehabilitación dunha vivenda en Travesía de Picaños, para a construción dun espazo para explotación gandeira no lugar de Casas de Arriba, para a sustitución de cuberta nunha vivenda unifamiliar en Enfesta, para a instalación dun ascensor na Rúa Pitelos, construción dunha piscina en Arins. Hai unha licencia para a construción dun edificio de 25 vivendas máis 21 oficinas na Travesía da Poza. Hai tamén unha licencia para a execución dunha vivenda unifamiliar na Rúa da Muiña, para rehabilitar unha cuberta dunha edificación situada na Rúa dos Lagartos e para a instalación dun ascensor no edificio situado na Rúa Dr. Maceiras. Rematando cas licencias, hai unha licencia para rehabilitar unha vivenda situada na Rúa de Santa Clara. Hai logo un rexeitamento, un recurso de reposición que se interpuxo contra un acordo onde se denegaba unha licencia para a execución dunha vivenda unifamiliar no lugar de Lamas do Carballal por entender que non se axustaba o proxecto presentado no seu momento e que a actuación que se pretendía non se axustaba ao planeamento. E tamén se iniciou a elaboración da acta de recepción parcial das obras de renovación e ampliación do sistema de céspede sintético e do sistema de rega no campo de fútbol municipal de Santa Isabel. Parcial porque quedan algunhas actuacións que facer de accesibilidade e de xardinería, pero, bueno, enténdese que en estes momentos o que ten que ver co sistema de céspede e o sistema de rego reúne os requisitos e para poder tamén empregalo no día do deporte fíxose a recepción parcial. Indícase tamén a subcontratación de algúns dos elementos sempre axustado a contrato que figuran con outras empresas dentro do programa de orzamentos participativos Compostela Decide para o ano 2019 e do punto 15 ao 128 son todos exencións e bonificacións de ordenanzas fiscais que aparecen reguladas nas mesmas. No punto 129 iniciase a licitación dun expediente que levaba tempo agardado polo Goberno, que é o expediente do Servicio para a Implementación do Programa Municipal de Apoio para a Inclusión Social. É un programa de 2 anos con un tipo de 120.000 euros na totalidade dos 2 anos, 60.000 euros por ano. É un programa dedicado a persoas, a veciños e veciños en situación de vulnerabilidade e enfocado á inclusión, a inclusión a través da capacitación, é dicir, de dotar as persoas que están en situación de vulnerabilidade da capacitación suficiente para poder acceder, chegou o seu momento, ao mercado de traballo. O que se inicia agora é a licitación e no momento no que este a adxudicación, a concelleira Concha Fernández poderá de alguma maneira explicarvos máis de xeito pormenorizado as cuestións que figuran neste servicio de apoio para a inclusión social municipal. Logo hai a aprobación do convenio que se asina anualmente co Compostela por unha cantidad de 50.000 euros e tamén a aprobación da concesión e pagamento da subvención ás asociacións de veciños deste ano, do 2018, para a cal existía unha partida de 100.000 euros e que beneficia un total de 36 entidades veciñais que foron adxudicatarias de unha axuda para poder desenvolver as súas actividades. Hai tamén a aprobación do convenio ca Casa da Troia por unha cantidad de 3.600 euros e dentro dos puntos complementarios pola vía de urxencia entrou tamén a asinatura, a dación de contas da asinatura do convenio de colaboración entre o Concello de Santiago e o Club Atletismo Fontes do Sar por 12.000 euros. O inicio do proceso de recepción das obras da reforma do pabellón municipal do CIP Apóstolo Santiago
Unha prórroga durante uns meses de 2 vehículos, un furgón de atestados e un todoterreno pick-up, mentras non se dá cobertura ao novo proceso de licitación para poder seguir prestando servicios tanto de protección civil como da policía local e todo o que ten que ver con atestados. A recepción parcial tamén de todo o que son as obras de mellora das condicións de accesibilidade do campo de fútbol de Santa Isabel e que ten que ver cas gradas e cas actuacións complementarias ao céspede, parcial porque falta algunha cuestión que ten que ver ca rampa de accesibilidade e, como decía antes, no caso do céspede, cuestións de xardinería. E tamén a adxudicación do servicio de execución de diversas operacións de roza, limpeza e mantemento do que ten que ver cas marxes e drenaxes de viarios nas parcelas municipais e no que son as estradas municipais. Este é un contrato ponte que xa a semana pasada viñera con outro contrato de pavimentación, en este caso é a adxudicación do servicio, que era por un tipo de 100.000 euros máis IVA e que servirá para seguir mantendo os traballos de rozas e de desbrozas hasta que chegue o contrato definitivo que está en licitación. E estas son as cuestións de Xunta de Goberno. Algúnha aclaración que precisedes sobre as mesmas? Algún tipo de cuestión? Sí, sobre a recepción do pabillón do Apóstolo Santiago, non sei se tiveron contas demandas da AMPA de algunos cambios. Creo que non é que se reciban agora as obras, creo que o que se inicia é o proceso de recepción. E o que me dixeron que esta recepción definitiva aínda se estaban a traballar en algúns pequenos detalles da execución da obra. Non sei en que medida o que foron no seu momento as aportacións da AMPA foron recollidas ou van a ser recollidas agora cas últimas actuacións. Aí ten a información NOA. De todas maneiras, comprometemos vos a dar a información de como está o estado das demandas da AMPA, porque non teño constancia, pero, bueno, supoño que se atenderían, senón na totalidade, polo menos de xeito parcial, dentro do que era a propia aprobación do proxecto. Digo que o supoño porque non recibín queixas, do contrario, e normalmente sei cando non se atenden, porque cando me chegan a min as queixas, cando as cousas van ben, non me soen chegar as queixas. Pero, bueno, darevos vos a información detallada a través de NOA. Algúnha cuestión? Sobre lo de la subcontratación de los presupuestos participativos, ¿de qué son los trabajos? É a subcontratación que se fai todos os anos. Non sei por que veo xa a Xunta de Goberno, pero, bueno, hai unha porcentaxe dos contratos, sexa destos, sexa de obras, que sí que se permite unha subcontratación e a empresa subcontrata a diferentes empresas para facer pequenos traballos mentras non supera un porcentaxe do que é a adxudicación do contrato. Podemos vos dar as empresas subcontratadas, pero estou pensando ahora na Numax, non sei se está no expediente, están as que se veñen facendo todos os anos. Por que viñeron hoxe á Xunta de Goberno? Supoño que por unha cuestión de transparencia, porque hai moitas subcontratacións que están regladas por lei dentro da adxudicación de contratos e non soen vir á Xunta de Goberno, neste caso viñeron, pero son as mismas que outras edicións. Pero o tipo de o traballo que vai a desenvolver estas empresas, non sei se coñece o detalle dos traballos que van a facer en concreto. Bueno, eu non sei exactamente dentro do desenvolvemento, pero veñeno facendo en todas as edicións de orzamentos participativos. Pois hai cuestións de diseño, cuestiones de web, cuestiones de... son apoios técnicos o que o propio proceso, non? Normalmente son apoios técnicos ou puntuais, como pode ser a creación da web, o diseño, ou determinadas cuestións que sempre son subcontratados de xeito regular. E os beneficios fiscais para os terreos de naturaleza urbana son simplemente uns descontos para... Sí, son exenciones que figuran e bonificaciones nas ordenanzas e que veñen de xeito regular a Xunta de Goberno e que atenden a diferentes características e diferentes ordenanzas. Están reglados e sempre son moitas, non se envira todas, pero, bueno, é casi tradición nesta Xunta de Goberno. Xa non entramos no detalle, pero están todos regulados e son exenciones por diferentes cuestiones económicas, de renta ou por características urbanísticas das parcelas ou por zonas do rural, de diversas cuestións. Algún tipo de cuestión máis sobre isto?
Outras cuestións? Sí, sobre a súa decisión de repetir, de presentarse outra vez, os motivos que o levaron a tomar esa decisión, cales serían? Bueno, sabedes que no día de onte e no día de antonte, bueno, en primer lugar informei a coordinadora de Compostela Aberta, no día de onte na Asamblea Aberta que hubo no Centro Sociocultural de Fontiñas. E, bueno, por ser sintéticos, é certo bueno, que eu pasei por un proceso de reflexión no que sempre intentas de alguma maneira chegar a unha conclusión na balanza das cuestións que te poden empuxar ou non a continuar, non? Neste caso, pois, había un lado da balanza que eran cuestiones de conciliación, cuestiones familiares, cuestiones personales, incluso de necesidade moitas veces de repouso, de descanso despois dunhos anos en primeira liña institucional que moitas veces limitan enerxías. E na outra balanza estaban máis cuestiones do espazo político, cuestiones colectivas, cuestiones de cidade e, sobre todo, bueno, a crenza de que un ten que poñer ás veces esas enerxías persoais ao servicio dun traballo colectivo, non? E aportar nesa medida para que o que eu entendo que unha nova etapa que se abriu hai 3 anos poida ter continuidade e rematar o seu traballo, non? Hai liñas en marcha postas que a ninguén se lle escapa e que dibuixan a proposta feita no social, pois, multiplicando fondos ou as cuestións medioambientais con acondicionamentos de zonas naturais, no desbloqueo de grandes infraestructuras, na recuperación un pouco da cuestión do pulso cultural da cidade ou incluso nas medidas postas en marcha no campo participativo de corresponsabilidade, tanto de dación de contas e moitas outras que eu creo que merecen unha continuidade e, bueno, esa sensación de que por mí non vai a quedar que esa continuidade exista na cidade e de poder rematar un traballo, non? E logo a necesidade tamén de coñecer verdadeiramente a opinión dos veciños e de veciñas de xeito directo, non? Porque estes anos levamos escoitando moitas cousas, pero non os veciños e veciñas no que é a súa vontade democrática. Esa, a última vez, a expresaron no 2015 e, bueno, un pode pensar o que pense. Eu teño a miña propia visión do que foi o traballo. Eu creo que foi un traballo honesto e un traballo intenso e que a todos e a todas os que formamos parte do grupo municipal nos tocou herdar unha situación complicadísima e fixemos un esforzo en intentar viabilizar un concello á altura dunha cidade como Santiago de Compostela e aí hai a necesidade de testar si ese vieiro encetado é acompañado polos veciños e veciñas e se lle dá continuidade, non? E o que les decidan, pois ben decidido estará. Entón, foi aí un proceso de reflexión intenso e onte o que fixen é poñerme a disponibilidade do espazo, porque o espazo ten os seus procesos democráticos, participados e un pouco tamén para aclarexar dúbidas e dar unha certa tranquilidade, porque quedan meses na institución de traballo intenso. Estamos pechando moitos proxectos, moita execución de obra pública, moitas cuestións lanzadas con fondos europeos e eu creo que nós non podemos estar de pre-campaña. Nós o que temos que estar traballando no Concello e xa haberá tempo para facer a campaña electoral e se isto axuda a que sigamos centrados no Concello e a que non nos despistemos con outras cuestións, pois mellor que mellor, porque a min abúrrenme pre-campañas dun ano, imagino que os veciños e veciñas tamén, e o que se espera da xente que está na institución é que siga traballando na institución e que cando toque a campaña electoral pois rinda contas, pero até entón que siga traballando. Alguna cuestión? máis? Xa estaba recollendo Rosa. No, que va. Nada. Dime. Nada, como se pode hacer. Tivo contacto estes días cos concelleiros, que formaba parte dese período de reflexión, quería saber se coñece a disponibilidade que conoce agora mesmo. Nestes días, evidentemente, no proceso de reflexión ten un contacto cun mesmo e logo co entorno familiar e afectivo. E estes días, pois sí, estas semanas hubo unha rolda cos concelleiros e concelleiras para coñecer disponibilidade e nos últimos días, pois, co espazo político, tanto ca coordinadora como ca asamblea, non? Bueno, dentro da rolda tamén entrou Xosé Manuel Beiras, pero xa non sei se son por cuestións
cuestións políticas efectivas. E dito isto, respecto aos concelleiros e concelleiras, eu supoño que os concelleiros e concelleiras teñen tamén o dereito a ter os seus propios procesos de reflexión respecto á súa disponibilidade para continuar, e o que non vou a facer é transparentar esas disponibilidades ou non disponibilidades hasta ben adiantado o final da legislatura, hasta dentro de uns meses nos que se dan o proceso, no que haxe que facer a proposta de listas, os procesos de primarias, etcétera, etcétera. Sí que eu teño vontade, polo menos, de darlle continuidade ao capital político do grupo municipal, si ben non pode ser na totalidade por razóns diversas, en moitos casos persoais, sí que creo que hai un capital político e unha experiencia acumulada que hai que concilialo con incorporaciones, oxígeno novo e renovación, e aí vou a intentar pelexar por non poñerlle fácil aos concelleiros e concelleiras, dende o momento no que eu me lanzo a piscina outra vez, pois que eles tamén teñan ese compromiso e esa disponibilidade para poder facelo. Entón, xogarei todo tipo de cuestiones emocionales, chantaxes, estas cousas. Todo isto con ironía e retranca, que non saia que o alcalde vai a chantaxear aos concelleiros e concelleiras. Hai vontade de darlle unha continuidade, se non pode ser na súa totalidade, sin un porcentaxe, nos creemos que é amplo o grupo de goberno, eso terá que ser testado polo espazo político e tamén polos propios concelleiros e concelleiras. Eu creo que eso máis adiante, creemos que ao final do primer trimestre do 2019 pois sairemos de dúbidas. Agora o que teñen que facer é pechar todo o traballo que está aberto e quitarlle traballo ao alcalde. Unha cuestión máis, non? Bueno, moitas gracias a todos e a todas. Veña, pasad unha boa fin de...